partimos espaço entre todos. Enredamos, inventamos e soñamos. No importa si es alto o vecino, a baloncesto jugamos unidos. Que vexas ou non vexas, non é a condición. A diversidade mora nos mogollón. Imos todos a xogar o noso patio en particular. Xa oí unha canción popular o noso patio en particular. O noso patio en particular.